nun lugar moi lexano vivían 2 extraterrestres moi preocupados pola conspiración. querían o noso planeta. Decidiron escabrirle a súa niña, bebelle. Unha misión. A súa niña. A ler a carta, contactou coas súas Compañeiras se formaron o comando Xipa. Son niñas inteligentes, poderosas da contaminación. Xuntas iban a loitar contra a combinación. O comando Xipa xuntónse en súa cova secreta. Comezaron a pensar como podíamos facer para salvar o planeta. Xa sei, dice o Saniño, o primeiro que tenemos que facer é pescudar porque hai contaminación no noso planeta. Así que marchamos de viaxe, daremos a volta ao mundo. para descubrir que está pasando. Así poderemos buscar a solución. O comando Xipa Decide ir a pulmón do planeta Terra a Amazonas. Como sabían que era moi lonxe, converteron un dos lazos luminosos nunha táboa voadora cos cores de arco da vella. Voaron todas xuntas ata o Amazonas. Tramponte chegar. Baixaron da táboa e atopáronse Unha pequena mona chamada Xulia. A mona Xulia acercouse a elas e contoulle que fai 2 anos houbo un incendio moi grande. no Amazonas. Xulia tamén lle contou que os océanos estaban cheos de lixos e que tiña que viaxar hasta ali para arranxalo. As aniñas hicieron grupos o voaron ata Os distintos lugares. para idear unha solución. Un dos grupos atopou unha tartaruga, Que quedara atrapada unha bolsa de plástico cos seus poderes. e conseguían salvala. Outro grupo de xoaniñas Converteu o segundo lazo luminoso nunha máquina do tempo para viaxar ao pasado e pescudar o suceso. da marea negra en Galicia. Quedaron abraiados cando viren tanto petróleo, Praias contaminadas. animais en perigo e cadeas humanas. Para quitar o chapapote. De volta ao presente, viaxan á costa da morte e falar con un pescador. Que lles conta a súa vivencia. Entón deciden viaxar á Idade Media, pois nesa época se viviu un cambio climático importante. Se corrixían o pasado, mellorarían o presente. Coa máquina do tempo aterraron nun pobo de Noruega. E ali unhas mulleres moi sabias contáronlle que no Mar do Norte Se estaba a derreter todas xuntas. foron ver que estaba sucedendo. Marcharon para o norte nun remuíño. E aterraron nun poboado vikingo, onde viron un home de longa E loira barba que lles pediu axuda para atopar un mapa máxico. que o puidese levar ata Groenlandia. Eles prometeron de axuda a cambio de información sobre por que está Cambiando tanto. a temperatura da Terra. O comando Xipa foi a Groenlandia. Porque está en perigo. Polo quecemento global. Logo, a Australia é un koala. Dilles que se está queimando. No traxecto atoparon unha illa enorme de plásticos. As xoaniñas arranxaron os problemas. De derretemento do xeo. de deforestación e contaminación. E volveron anos atrás. Na máquina do tempo. Entón viron que sería mellor ir ao inicio do problema á prehistoria. Allí contaron os primeros humanos. O que pasaba? No presente e chegaron A un acordo transmitir de xeración en xeración. A importancia de respetar a natureza. Despedíronse e voltaron. Ao San Xoán. Xa non había tantas industrias. A xente responsable coa natureza. Non había case contaminación. Nin cambio climático.